O absentismo laboral segue en niveis elevados en España e as baixas médicas, especialmente as de longa duración, aumentaron nos últimos anos. Unha realidade que xera debate entre quen pide máis control e quen reclama melloras no sistema sanitario. O absentismo laboral e as baixas médicas seguen medrando en España. Segundo os últimos datos acadados, percíbese un incremento do custo asociado que se sitúa en torno aos 34.000 millóns de euros anuais. Ademais, as baixas da longa duración, especialmente as superiores ao ano, experimentaron aumentos próximos ao 16%, o que reforza a preocupación polo seu impacto económico e produtivo. Neste contexto, a opinión da cidadanía amosa unha clara división sobre as causas deste fenómeno. Hai quen considera que, na actualidade, coller unha baixa médica é máis sinxelo que hai anos e que isto pode contribuir ao incremento do absentismo laboral. Apuntan a un sistema máis permisivo ou con menor control. Bueno, no está muy... La verdad que no investiga mucho. Bien, vamos a ver, están vigilando, controlando, pero tiña que haber un pouquiño máis control, é dicir, a ver, o médico tiña que ser máis, non é que responsabilidade, sino máis estricto, porque era cousa, ai, que tal, estou mal, non vou, estou... Non, esa deixadez está moi mal porque eso contagia para min, contagia todo, máis desanima a todo o mundo. Entre a sociedade, crese que o aumento das baixas está máis relacionado coas condicións de traballo, o estrés ou as dificultades de acceso á atención sanitaria que cun uso indebido do sistema. Porque nos meten moita caña. La precariedad del trabajo, los sueldos y tal, y bueno, la gente también pues aprovecha y dice, bueno, si estamos así, pues yo tamén hago así. A xente anda moi acelerada, non ten que coller un ritmo máis, o sea, apousentado e ir de escaleira en escaleiriña, non En termos xerais, percíbese a idea de que o absentismo é un problema crecente, pero sen consenso claro sobre a súa orixe. Non hai profesionalidade, non, todo máquinas, maquinitas, internet, rollos deses, que está ben, pero non todos poden estar no mismo. Todo ten que haber un algo de todo, porque non hai albañiles, non hai aquel, chamase un fontanero, está todo moi mal, moi mal, moi mal. No que si coinciden a maioría das opinións é na necesidade de introducir melloras. Parte da cidadanía aposta por mellorar o sistema sanitario e reducir os tempos de espera, aínda que a opción máis repetida combina ambas visións, pedindo unha reforma integral que afecte tanto a xestión como a atención médica. Hai que cuidar e para que seamos rentables no traballo teñen que poñer a xente en condicións. Ambas cosas, yo creo. Ambas cosas están bien porque, bueno, está súper saturado ahora mismo. Yo creo que es un momento que, bueno, también se saturó por la gente que viene de fuera y estamos en un momento que hasta que todo se ponga en equilibrio, pues hay problemas para eso, ¿no? Algo de todo, penso que algo de todo. Pero ahora, mellorar todo o que sea en un lado e en outro, todo vai o sea, vai todo encaixado e todo é bo. Un debate aberto entre control, saúde e condicións laborais que segue xerando posturas moi diversas entre a poboación.